Ao redor de 200 patinadores daránse cita en Noia o domingo 21 de maio para participar na segunda edición do Trofeo Show Portos Apostoli. Celebrábamos no ano 21 o primeiro trofeo e foi dunha forma un pouco diferente ao que vai ser esta proba, posto que non se admitía público e, aínda que a proba se retransmitía en directo, pois non é o mismo que os participantes poidan ter pois o calor e o arroupamento do público. Esta vez xa as portas do pabillón Agustín Mourís estarán abertas para todos os que queiran disfrutar do espectáculo show que van a facer tanto os nosos patinadores como outros moitos clubes que van a vir non só desde distintas partes de Galicia, sino incluso de distintos puntos de España e de Portugal. Na competición participarán cuartetos e grupos non só de Galicia, senón tamén procedentes de outras comunidades e mesmo de Portugal. De Cataluña que están pedindo información, tanto de alojamiento como para participar, e, bueno, estos días ya remitimos a información que temos da posibilidade de alojamientos e esperar a que fagan efectiva a inscripción. E de Portugal tamén hai 2 clubs que se interesaron en vir. Os interesados en participar poden inscribirse ata o 10 de maio a través do enderezo clubpatinnoia@gmail.com.